Ficar. É correcto dicir ficar? Sei un punto. Aquí. Así. En que lees nos metedes? En relación ao capítulo de onte, queda na casa, algún de vós preguntónos se tamén se aceptaba fica na casa. Pois estamos nas mesmas que no capítulo de voltar. Lembradesvos? A ver, ficar sí que existe no dicionario da Real Academia Galega. O que pasa é que se presenta como un termo literario pro significado de quedar e o dicionario só considera que ten un uso popular cando falamos do seu outro significado, morrer. Entón, se usamos o cancelo fica na casa, poderías entender morre na casa. Pero por outra parte, o verbo ficar ten un uso frecuente e totalmente normalizado no portugués. E hai quen opina que é un verbo igual de vivo en Galicia. Así que non hai máis voltas que darlle, sodes libres para escoller. Dígocho eu.